Ben, pois continuamos ca xornada. O seguinte convidado é Jocan Casares, que é o coordinador un poquinho do Observatorio da Cultura Galega, que é un departamento daqui do Consello da Cultura Galega que é conocido porque publica de forma periódica pois numerosos informes arredor do mundo da cultura, da industria cultural, pero tamén un pouco da sociedade e a súa relación co mundo da cultura. Jocan nos vai a trazar un poquinho un panorama sobre o mundo da internet en Galicia, o mundo da cultura vinculado a internet, a partir esencialmente pois dos datos e das estadísticas de que dispoñemos ao respecto. Jogan, cando queiras é benvido. Moitas gracias, Manolo. Ben, efectivamente, os organizadores da xornada solicitáronos ao Observatorio da Cultura Galega que preparáramos unha intervención sobre o binomio, sobre a relación entre cultura e internet en Galicia. Nós pensamos que de facer algo que pudera chegar algo do traballo que nós xa facemos, aproveitar o noso coñecemento, estaría algo máis vinculado ao traballo cuantitativo, que é un pouco a razón de ser do Observatorio da Cultura Galega. No programa vai haber achegas interesantes, vanse falar de casos, vanse falar de iniciativas concretas por parte dos seus protagonistas. Pensamos que, nese sentido, a panorámica cualitativa está suficientemente explicada. Ademais, inda que o Observatorio da Cultura Galega tamén fai traballo de tipo cualitativo, o certo é que a súa xénese está condicionada máis ben polo feito da ausencia de información estatística e cuantitativa do ámbito cultural. Cando esta unidade se creou, que depende do Consello da Cultura Galega, no 2007, foi unha iniciativa deste Consello que, xunto coa Xunta de Galicia, a partir da súa Consellería de Cultura, tamén do Instituto Galego de Estatística, para intentar suplir esa falta de información. Inda que parezca increíble, hai solo 10 anos, por exemplo, non se sabía, ou polo menos non se analizaba, canto era o que realmente se acababa gastando en cultura, non? Por exemplo, analizan os orzamentos de cultura, é unha noticia dos propios gobernos que saen nos medios de comunicación, que se debate nos parlamentos e ten repercusión social. Pero logo hai unha cousa que se chama liquidación dos orzamentos, que é realmente o que se fai despois dese ano, que é normalmente algo bastante distinto do que se anuncia. Pois iso non se estudiaba. Si se pensa o que se fai noutras actuacións sociais de carácter preferente dos gobernos, como son xunto coa cultura, serían a educación e a sanidade, hai un tratamento científico e estatístico radicalmente distinto. A ninguén se lle ocurriría pensar que sería posible planificar unha política de sanidade sin saber cantas camas hai nos hospitais, ou parece imposible facer política educativa sin coñecer a ratio profesores-alumnos. Pois dentro do ámbito da cultura, isto era información que se desconocía en Galicia hai só 10 anos. O observatorio que fai un pouco é, desde a modestia, porque somos poucas persoas, é intentar, primeiro, recompilar as estatísticas de fontes secundarias que xa existen. Como veremos ao largo desta presentación, hai moitísima información do ámbito que se perde dentro de outras estatísticas de tipo económico, de análise do sector dos servicios, de análise da sociedade de información, de análise das estruturas administrativas, que poden axudar a describir o que é o ámbito cultural. Tamén, unha das achegas que creo que son máis importantes é darlle unha visión económica ou econométrica ao ámbito cultural, porque ao fin e ao cabo, o que é a economía é un reflexo fundamental do que son as nosas sociedades, unha representación estupenda no sentido de que está todo codificado en números, é fácil, non? Un pouco ver que sucede aí, ademais do valor que ten económico da propia cultura, da cantidad de xente que traballa no ámbito
e do peso social e económico que ten. Bueno, dito isto, se nos poñemos a analizar un pouco que este binomio Internet e cultura, que é algo amplo, sin pretender ser demasiado exhaustivo, hai que recoñecer que estamos falando dun fenómeno nada menor. Xa non a cultura que entendemos como expresións culturais ou un ámbito facilmente delimitable ou fácil ou dificilmente delimitable, pero que todos recoñecemos como actividades culturais que emanan da creatividade e do artístico, senón o que é a cultura entendida nun senso amplo, non? Como como un sistema de representacións que dunha maneira ou doutra nos permiten vivir en sociedade, o que nos diferencia ao fin e ao cabo do que nos fai humanos. Aquí, o que é as tecnoloxías de Internet, sí que teñen feito un cambio de paradigma, non? Hai unha diferencia enorme. Todas as producións artísticas e culturais plásmase dunha maneira distinta desde a aparición destas tecnoloxías. Falamos dun punto de inflexión semellante, xa o sabemos todos, o que pudo ser no seu momento ou a creación da escritura, ou a imprenta, ou a difusión masiva de medios, a aparición dos medios periódicos, ou os medios de difusión masiva do século XX. Bueno, estamos nun paradigma similar. Índonos a algo un pouco máis prosaico, a interacción da cultura e as TIC é fundamental no sentido de que as redes, ao fin e ao cabo, están cheas, basicamente, do que chamamos contidos. Son textos, son vídeos, son imaxes, son expresións claramente culturais, non? Ademais, estes contidos emanan do que chamamos a creatividade, non? Que vai ser unha das palabras clave que vamos a utilizar aquí. A creatividade, ao fin e ao cabo, nútrese de ocupacións, de persoas que saben facer certas cousas, non? É dicir, os que son escritores, os que son xornalistas, os que son creadores de vídeo, en fin, todas as profesións creativas, tamén as actividades creativas, non? As empresas, os individuos, as entidades sin ánimo de lucro tamén, en xeral as estruturas e organizacións que crean estes contidos, teñen unha importancia enorme no que é a interacción de todos estes elementos, porque o que é a globalización, a digitalización, toda esta dinámica socioeconómica, dun modo ou outro, dalle un valor enorme ao que é a creatividade e o que é a cultura. A creatividade que entendemos como unha capacidade para crear cousas, non? Nun sentido amplo, un pouco diferenciada do que é a creatividade en sentido estricto, que se falaba nos anos 50 e 60, que está moi relacionada ca creatividade industrial, pero esta creatividade máis relacionada co cultural que nos permite ampliar o abano do que consideramos nos cultura de forma tradicional, non? Que son unha serie de sectores que considerábamos culturais de forma tradicional. Temos aí unha relación deles, están as artes escénicas, a música, o libro e as publicacións periódicas, as artes visuais, o patrimonio cultural, as bibliotecas e arquivos, o cine, a televisión, a radio. Todos estes elementos son expresións que agora se vinculan a toda esta creatividade, a estas industrias creativas que dunha forma ou doutra se nutren de todo isto para crear todos estes contidos. Pero, ademais, os prescriptores, non? A xente que teoriza sobre estas cousas e os organismos internacionais falan, ademais, de que outras, polo menos determinadas fases da cadea de producción de outras actividades que non considerábamos tradicionalmente como culturais tamén forman parte deste sector cultural e creativo. Por exemplo, na Casa de Arquitectura, hai unha parte, hai unha fase dentro desa produción que é netamente cultural, como poderíamos ser o deseño de espazos ou o deseño de edificios. Outras facetas non poderíamos considerar culturais e, por parte, tampouco tería sentido
que as contabilizáramos dentro, que se a expedición de certificados enerxéticos non o entenderíamos como algo cultural. O mismo pasa na publicidade ou no deseño ou na propia moda. Hai unha fase cultural na creación dunha prenda de vestir que emana dunha tradición cultural e que parte dunha creatividade dun individuo. Despois, obviamente, todo o que ten que ver a produción en serie de roupa, non o consideraríamos dentro desto, porque senón, ao fin e ao cabo, estaríamos sumando actividades que nos meten un pouco nesa dinámica de multiplicadores, no que ao final as partes suman moitísimo máis que un todo. Bueno, sin entrar nunha delimitación moito máis exhaustiva, o que sí podemos decir das industrias culturais e creativas é que son, ao fin e ao cabo, unha serie de entidades que teñen como materia prima o capital principal a capacidade para innovar e imaginar. Considérase un sector estratégico. En Europa, xa desde os anos 90, que a primeira estrategia de Lisboa, tiñase claro que a economía europea, dunha maneira ou de outra, tiña que ter un alicerce importante en todo o que tiña que ver ca creatividade e ca cultura. Enténdese que son empresas moi interesantes, entre outras cousas, por feitos que observamos, porque non deixan de crecer en número e a cada vez teñen un papel social económico máis importante. Estuve vendo na intervención anterior, todas estas redes sociais, todo este tipo de cousas que cada vez teñen unha implantación maior, dunha maneira ou de outra, emanan de todo este sector creativo. Para o mercado, para o público, o que é máis importante, cada vez máis son produtos orixinais, singulares, cousas que resulten novas, Eso é o que é o máis interesante. Teñen en común, ao fin e ao cabo, todas estas entidades, todas as que se van a ir vendo durante a xornada de hoxe aquí, os exemplos que temos en Galicia, que ao final o que fan é xerar grandes activos de propiedade intelectual, que é un dos grandes valores que ten e mesmo un dos grandes problemas, como veremos, porque a isto hai que valoralo e hai que sacarlle un rendemento para que teña un sentido. Tamén hai que dicir que é importante que neste momento as industrias culturais e creativas teñen un apoio importante con todas as queixas particulares que poda ter logo calquera iniciativa individual por aí. Sí que é certo que son unha gran aposta das institucións de goberno. Se nos próximos anos hai unha oportunidade de desenvolvemento, tanto de traballo como de negocios, como de creación de novas iniciativas a partir do apoio institucional. Por facer unha analoxía moi simple, eu creo que estamos nun momento similar agora para as actividades creativas e para as industrias creativas, polo menos en Europa, o que estaba nos anos 80 e principios dos 90, o sector da construcción, no que tiña que ver todo co fomento. Nese momento, Europa facía unha aposta enorme polas infraestructuras de fomento, puras e duras, é dicir, carreteras, trens e cousas destas. Os fondos de cohesión foron durante moitísimos anos para ese tipo de cousas, algo fundamental, algo que había que facer. Hoxe en día os plans europeos van moito máis cara á creación e o fomento deste tipo de actividades. Logo veremos algunhas cifras dos cartos que está poñendo Europa encima da mesa neste momento e as oportunidades son realmente magníficas. Tenemos que velo. Por un pouquiño contextualizar e ver onde nos situamos en Galicia dentro de todo este sector, temos que empezar dicindo que en Europa o sector é algo masivo. Neste momento, se estamos falando de datos de PIB, deste dato que cito aquí, este debe ser un dato, bueno, debe ser non, é un dato de 2013, que temos, neste momento sería máis actualizado, porque a armonización de estatísticas a nivel europeo sempre tarda un ou 2 anos máis. É dicir, para botar estas contas tardas un pouco máis. É dicir, nun momento crítico, o sector correspóndese con máis do 4% do PIB da Unión Europea. Isto é unha barbaridade.
isto é moitísimo. Quero dicir, o sector enerxético, o sea, todas as empresas que fornecen de gas e electricidade ás nosas casas, móvese nun porcentaxe similar á cultura. É dicir, eso significa que é un sector moi importante. Ademais, é un sector, por unha parte, intensivo en emprego, porque vemos que emprega moitísima xente, a 7 millóns de persoas traballan aí, e ao mesmo tempo moi productivo, porque, digamos, que xera unha porcentaxe maior do valor engadido que a cantidad de xente do mercado laboral que ocupa. Bueno, é unha obviedade. Ademais, se vemos en perspectiva comparada, que dicir, porque o PIB é sempre un indicador que a moita xente lle parece, bueno, pues que como todos os indicadores, pues algo parcial, explica poucas cousas, pero ao mesmo tempo, bueno, tamén nos dá unha idea clara e centrada do que é cada cousa no seu momento. O PIB cultural, eso é simplemente a cantidad de valor engadido que xeran todas as actividades culturais dentro do sistema total. E isto, ademais, quero dicir, se hai algo de positivo nun valor grande de PIB, podes entender desde dúas perspectivas. Por unha parte, os países que xeran moito valor engadido dentro da economía europea, como son Alemania, Francia ou, por agora, o Reino Unido, teñen sectores creativos moi grandes, pero tamén aqueles países donde que con un valor agregado máis pequeno, como pode ser o que sei, Suecia ou Dinamarca, pero que teñen outros indicadores de cohesión social moi avanzados, tamén teñen un PIB cultural moi desenvolto, moi por encima, por exemplo, do que temos en España, non? En España, o sector abrangaría máis ou menos ese 3,5% con datos de 2014. Bueno, é algo menos, eso significa que hai recorrido para crecer, porque o lóxico é que tendamos a homoxenizarnos cas sociedades do noso entorno, ou polo menos é o que temos que aspirar. Xera tamén moito emprego, en España son algo máis de medio millón de persoas. Hai moitas empresas, moitísimas, a creación de empresas nos últimos anos, incluso durante os anos da crise, hai unha creación constante, tamén de destrucción, pero hai unha creación constante de empresas do sector, e un sector que, ademais, exporta e non pouco. Home, obviamente, podería ser moito máis, pero non móvese nunhas cifras xa interesantes, en torno a 700 millóns de euros. Se nos vamos a Galicia, nos fixemos unha estimación específica para a xornada de hoxe a partir dos datos que fai o Instituto Galego de Estatística sobre o peso da cultura. Eles chamanlle conta satélite da cultura. Por certo, foi unha operación que fixo o Instituto Galego de Estadística, bueno, a proposta nosa e asesorados polo Consello da Cultura Galega. Pois, bueno, facendo unha estimación do que podría ser non só o sector cultural, sino un pouquinho máis esas fases do ámbito creativo das que falábamos anteriormente, andaríamos nun 2,5% do PIB, uns 27.000 empregados, 2,3% das empresas, con unha dificultade bastante grande para exportar. Eso é un tema específico de Galicia. É certo que bueno, veremos tamén que un dos grandes desafíos do sector cultural en Galicia ten que ver coa internacionalización, pero, bueno, en calquer caso, pois, como sempre, cando interpretamos calquer dato, podemos ver un pouco a parte boa e a parte mala. Hai recorrido, é dicir, hai que aspirar a ter un sector cultural máis grande dentro do conxunto da economía e que pregue a máis xente, pero, bueno, tampouco está mal. É dicir, estamos falando o 2,5% do PIB, para que vos fagades unha idea, falando de memoria, eu creo que é aproximadamente o que é todo o sector primario en Galicia, que toda a agricultura e toda a pesca, que sabemos que é algo moi importante para Galicia. É dicir, que non é unha cousa menor. Para evitar un pouco estes datos, bueno, quero dicir, quero aumentar esta ilustración con de datos macro con outros máis específicos para que nos vayamos facendo unha idea. O sector non depende
contra o que se pode creer, principalmente das axudas públicas ou do sector público. Aí teño datos, non sei se ven, os datos do gasto das familias. Estos son datos da enquisa de presupuestos familiares que fai o Instituto Nacional de Estatística, é unha explotación específica que se fai dos produtos culturais concreto do que pasa en Galicia. Bueno, o dato é que se gastan en 2015, que é o último ano de referencia, 550 millóns de euros das familias. Para que se faga unha idea, o gasto en cultura da Xunta son un 70. E o gasto en cultura de concellos e diputacións é algo máis de 100. É dicir, o gasto privado triplica con diferencia o gasto público. A maior dependencia do sector é o consumo privado, máis que nada. Hai unha parte positiva dentro do que é o panorama xeral do gasto privado en cultura nos últimos anos, desde o inicio da crise económica, que é que unha gran parte, cada vez máis crecente, do gasto en tratamento da información e internet, que como se chaman os produtos e os servicios relacionados co que estamos falando hoxe aquí, non para de crecer proporcionalmente. A caída do gasto no sector é grande, porque ao inicio, en 2008, había un gasto aproximadamente de uns 800 millóns de euros e agora estamos por encima dos 500. É dicir, unha caída grande, non? Unha caída dun 20 e tantos %. Pero a proporción do gasto en tratamento da información dentro das familias sí que crece proporcionalmente durante estes anos en Galicia. É dicir, é un sector que para o consumidor ten un valor importante. Renuncia antes, eu que sei, a compra de libros ou acceso a espectáculos, prefiro renunciar a eso que non a produtos relacionados con internet e con comunicación. Por ver outros datos tamén, digamos que poderamos entender dentro do panorama que son positivos, pese ao envellecemento da poboación galega, que nos arroxa a veces datos máis negativos en cuestións relacionadas co consumo de TIC, estas cousas, se facemos despois un análise por idades, por exemplo, deste indicador, que é un indicador da enquisa estrutural a fogares de 2014, onde esta era a antigua enquisa de benestar dos fogares. Pois aquí, se facemos un corte por idades para ver o primeiro lugar a que acoden as persoas para informarse, neste caso, internet, vemos que a xente máis nova, estamos nuns parámetros homologables co noso entorno. É certo que logo o envellecemento que ten esta poboación nos vai a dar uns indicadores un pouco inferiores no seu conxunto. Tamén os datos evolutivos amosan cousas positivas en xeral no que ten que ver co consumo cultural. Por exemplo, un indicador clave como é a frecuencia de lectura, non? O índice de lectura. En 8 anos, de 2006 a 2014, aumentou dunha forma importante. Isto é tamén un indicador moi positivo para o que ten que ver todo cas actividades creativas e de creación de contidos para internet. É dicir, estás nun entorno favorable, obviamente, nun entorno de xente que non lé, é moi difícil vender cousas, vender contidos por internet. Este é un dato que obtemos da enquisa sobre equipamento e uso das tecnoloxías da información, que é unha enquisa do INE, que conoceredes a maioría de vos. Son datos de 2016. A verdade é que non están comparados aí con España ou con Europa, pero estamos en niveles similares, non? Estes son os típicos consumos culturais da poboación galega, non? Ler ou descargar noticias, pois unha parte importante da poboación, escoitar música, máis da mitade, xogar ou descargar xogos,
colgar contidos propios, pois, en torno a un terzo da poboación, ver televisión por internet, ver contidos de vídeos, é dicir, nun entorno homologable. Ben, dentro deste contexto, cal é realmente o comportamento do sector desde o punto de vista xa puramente económico, é dicir, como fan as empresas de servicios que están traballando no sector da información e das comunicacións. Bueno, aquí temos unha gráfica que supoño que veredes, polo menos o azul é o sector de servicios no seu conxunto, e o vermello é o sector da información e a comunicación. Este é un valor, simplemente é a cifra de negocios ponderado polo valor engadido bruto. Bueno, vamos a ver, é o que ingresan as empresas dunha maneira ou doutra. En valores mensuais, dende decembro de 2008 hasta, o dato debe ser de setembro deste ano ou agosto, ahora xa non me acordo. Ben, vemos como xusto durante a crise, nos primeiros momentos, aínda había certa resistencia por parte do sector, pero logo a realidade é que foi caendo, estabilízase en torno a, máis ou menos, bueno, pois, cando empeza outra vez a crecer o PIB 2013, unha cousa así, crece, hai unha lixeira tendencia aí a alza, pero é pequena e, desde logo, non comparable co sector servizos, que está crecendo principalmente, ao final, polo de sempre, polo tirón do transporte e da hostelería. Non tanto por un sector estratégico como isto, non? Algo pasa. Ademais, esas curvas que vemos que suben e baixan dentro bueno, aquí repetidamente, eso indica un pouquiño tamén o que se chama excepcionalización, é dicir, é un sector que ao final depende de campañas durante o ano. Os picos correspóndese con xullo e decembro, basicamente, períodos onde se concentra o gasto e estas cousas. Ben, por ir rematando xa, o sector ten unha serie de desafíos claros aquí en Galicia, que están relacionados co que acabo de expoñer, e co contexto xeral, e con carencias propias do sector en todos os lugares. Un ten que ver co financiamento, é dicir, un pode ter unha idea estupenda, creer que ten un medio, que pode crear un novo medio de comunicación, que pode ter unha viabilidade nun futuro inmediato, por ingresos de publicidade ou polo que sexa. Pero, claro, iso non vai ser inmediato, igual é dentro de 5 anos, e hai que facer unha inversión, hai que comprar ordenadores, servidores, hai que pagar os primeiros salarios, hai que ter un acceso a cartos inmediatos, ainda que haxa un rendemento máis tarde. Iso faise sempre que a financiación, pero o certo é que hai dificultade no sector de dialogar cos axentes financiadores, tanto con inversores privados como con as entidades financieras. Algúnas son achacables ao sector. Moitas veces non hai plans de negocio detrás sólidos, polo menos, detrás dunha idea, dunha empresa creativa. Tamén é certo que hai pouca formación en xeral en estrategia e finanzas dentro dos traballadores. Tamén un problema grave ten que ver co descoñecemento e a valoración dos activos de propiedade intelectual, é dicir, canto vale estas ideas que eu fago, é dicir, canto vale todo isto que eu vou crear. Tamén é certo que falta tamén a veces a capacidade de cousas tan simples como predecir a demanda ou canto tempo vai tardar a idea esta en dar rendemento económico. Pero tamén é certo que hai cousas que non teñen que ver co propio sector que tamén dificultan o financiamento, como que hai unha imaxe certamente preconcebida, algo negativa, bueno, pois como de cousas un pouco etéreas ou onde hai moito risco, non? Hai moito risco para invertir en cousas que non acaban de xerar valor, ou a propia dificultade das entidades financieras para valorar
os activos de propiedade intelectual. É dicir, se tú creas unha actividade económica, pois, digamos, máis tradicional, como é facer unha fábrica, necesitas cartos para comprar unhas máquinas, poñelas a funcionar, e eso en uns anos che vai a reportar unhas ventas, eso, bueno, os propios promotores deso van a ter máis facilidade para valorar eso, porque tradicionalmente é algo máis fácil, pero, se ao mesmo tempo a persona que vai é algo, digamos, menos estruturado, como un emprendedor que ten unha fontanería e quere comprar unha nova furgoneta, pois, aínda que non teña capacidade para explicar cal vai a ser o seu retorno e por que hai que facer esa inversión, na entidade financiera rapidamente van a entender, vai ser máis fácil de valorar eso, é dicir, valorar esas ferramentas e ver canto tempo van a ter retorno, con preguntarlle 4 ou 5 cousas, cantos clientes ten e cal é a súa área de influencia. Este tipo de negociación é máis difícil dentro do sector pola falta de entendemento entre financiadores e financiados. Tamén hai pouca cooperación dentro do sector e entre sectores. O non estar estruturado, porque realmente non está estruturado en partes, é dicir, hai lobbies con certa capacidade de presión dentro dos ámbitos, eu que sei, por exemplo, da edición ou dentro do ámbito dos xornais, pero como sector en conxunto non hai. Tamén traballar na formación, en gran medida por todas estas eivas relacionadas ca estrategia empresarial e ca comunicación das que falábamos antes. Unha das claves, para min, ten que ver ca protección e a monetización da propiedade intelectual. Na miña opinión, este realmente debería ser o gran cabalo de batalla do sector. Aquí en España, por a presión dos usuarios, principalmente, eu creo que un pouco pola tibieza do propio sector, tumbouse o canon digital, que, bueno, tamén é certo que no seu momento estaba diseñado dunha forma todavía moi arcaica, pensabas en cargar pola compra de aparatos un tanto para proteger a propiedade intelectual. Se hai futuro en todo este sector, eu creo que é clave que haxa un retorno por parte dos creadores de contidos de toda a masa monetaria que se move en torno ás tecnoloxías. É dicir, falando claro, o lóxico, ou na miña opinión, creo que debería haber algún tipo de carga a acceso a contidos que revertise ou en sociedades de xestión de dereitos ou me dá igual a fórmula, pero que de modo ou outro revertese nos creadores de contidos. É certo que isto sube os precios, pero como vemos a demanda e as necesidades dos consumidores eso van a suplir, o propio sector das ITTs en España move un porcentaxe do PIB similar ou das industrias culturais no seu conxunto, ou seja, que creo que sí que hai capacidade. Hai capacidade porque hai as oportunidades que aquí digo, e con isto xa remantamos, porque hai, bueno, o visto, non hai moita demanda, o mercado de contidos é amplísimo, hai oportunidades
por todas as formas do propio mercado e polas tecnoloxías. E tamén unha moi importante que ten que ver co financiamento público, o que aludía ao principio. En Europa, a estrategia que se chama Horizonte 2020, que xa dixen, emana, ao fin e ao cabo, das ideas da estrategia de Lisboa dos anos 90, que, no fondo, o que pretenden é transformar a economía europea nunha economía creativa basada no coñecemento e na creatividade, ten, neste momento, un fondo de 76.000 millóns de euros, case 80.000 millóns de euros para os próximos 6 anos. Iso é unha barbaridade. Iso é unha... A pouco ben que se faga. Obviamente, isto pasa por burocracia, pasa por proxectos internacionais. Aquí temos a facilidade da colaboración con Portugal, é algo que se debería aproveitar para intentar que, polo menos, a estruturación preliminar do sector se aproveite claramente de toda esta aposta en circulación de financiamento público. Tamén está o programa de Europa Creativa, moito máis todavía orientado directamente a este tipo de entidades, que son 1.500 millóns de euros. En España temos o Plan de Fomento das Industrias Creativas, que tamén dispón de capital. En Galicia, ainda que é unha axenda máis relacionada co desenvolvemento TIC puro e duro, é certo que tamén hai xogo aí para entrar, que é o que se chama a Axenda Digital Galega, no que se mobilizan 1.550 millóns de euros nos próximos 5 anos. É dicir, que as oportunidades aí están. En fin, o que dixen era todo isto era o que quería decir. Espero que fora interesante. E, bueno, pues nada máis pola miña parte. Imos un poquinho mal de tempo, se alguén quere facer unha pregunta. Moi ben, pois entón continuamos ás 11:45. Pasei un pouco.